Perdoa, que estás escoitando? De Vacas. De Vacas, non me soa de nada, É un grupo galego de 4 integrantes que levan case 10 anos xuntos e entre festivais e xiras ten unha axenda de locos. Vaya, pois empezaron forte, Que va, se ao principio nin tiñan claro o nome. Ao principio eran Spice Jazz, logo Pancho e de Chochas. Mira que non tiñan nomes, Pois sí, por iso se quedaron de Vacas, que é moi icónico. E que fan exactamente? Pois fan covers de cancións populares en diferentes idiomas, algo así como cunilingüismo armónico. Iso soa moi absurdo e moi serio ao mesmo tempo. Sí, pero o boom non pasou ata que fixeron unha interpretación en un karaoke en coreano. Nun karaoke, triunfaron por iso. Sí, xa ves, estiveron hasta en tours como o Turbacanal e outros máis. Sí que estaban ocupadas. Xa teñen toda a media península recorrida e toda Galicia. Valencia, Euskera, Castilla e León, hasta en Portugal. Xa me estás convencendo. Queres escoitar? Sí. Bueno, pois este é o vagón da interculturalidade. Espera, pero se son elas. Son as vacas. Sí. A ver, se vas estar de leria, sentadevos, que aquí hai xente que traballa. Queredes sentarvos aquí? Sí, claro, non sei, vamos sentar outra vez. Que non recoñecichedes. Bueno, eu voume. Deixo vos aquí. Agur. Buah. Podemos facervos algunhas preguntas? Sí, que vos vai mucha ilusión. Por suposto. Este supoño que é o noso micro. Sí. Sí. Que importancia ten para vos visibilizar a diversidade no escenario? Pois é moi importante, porque creo que falo no nome das 4 que pois, amosar esa realidade plural da sociedade é unha responsabilidade, non, para os artistas, para a xente que fai pois arte, fai música, calquera arte escénica. E dese xeito pois normalizar encima do escenario moitas cousas que na sociedade aínda están atrancadas, así que para nós sempre foi importante e seguirá sendo. Credes que a música e a comedia poden servir como ferramentas para crear espazos máis inclusivos e máis próximos para todo o mundo? Pois sí, desde logo, a música é sempre unha ferramenta, a arte en xeral é unha ferramenta de transformación moi profunda, moito máis do que ás veces pensamos, e sobre a diversidade ou calquer outro tema, é dicir, a música está aí tamén para iso, ou nós plantexámonolo dese xeito. Por suposto que sí, e o humor, no noso caso que está tamén moi integrado coa música, que forman parte do mesmo prácticamente, pois tamén axuda moito a entender as mensaxes, a entrar nas mensaxes, a, non sei, como a procesalas se cadra tamén mellor, é unha moi boa ferramenta. Animamos a utilizala, vai. Ao estar en contacto co voso público, sentides que a empatía é unha parte fundamental de maneira que facedes humor e música? Pois sí, claro, a empatía é fundamental. De feito, un dos nosos primeiros propósitos cando nos subimos a un escenario é conectar directamente co público. Sen esa comunicación, calquera cousa que nos fagamos no escenario non ten moito sentido. Entón sí que tratamos de establecer comunicación directa, como decía Fai, a través da música, evidentemente, pero tamén a través do humor, que pensamos que son dúas ferramentas que son a canle máis directa para o corazón e para a cabeza da xente, para chegar ao corazón e a cabeza da xente. Algúnha vez recibistes mensaxes de persoas que se sentiron identificadas ou acompañadas grazas ás vosas cancións ou ao voso estilo de facer espectáculo? Pois sí, a verdade é que estamos moi contentas porque ao fin dos concertos xa chega moita xente e iso nos encanta aí falar ca xente porque lle pareceu e transmítenos e dannos moitas veces as grazas porque hai cousas que tratamos nas nosas letras
Pois falar da regla, por exemplo, ou falar de, non sei, da nosa primeira experiencia sexual, imagínate, non? Entón, hai xente que di, gracias por contar esas cousas, porque hai cousas que son tabús ou que non están normalizadas, e, bueno, pois nos dan moitas gracias, e iso é genial, ou que pasaron super ben, e xa solo pasalo ben, é un rato de, bueno, pois de alegría, eso tamén é moi importante, claro. Grazas por responder. Non vos gustaría tocar algo? Sí, xa que está desde aquí. Vaya, que casualidad. Hostia, estaba poniendo... O maquinista da guitarra. Próxima parada, Rosalía de Castro. Nacen cando as plantas nacen, no mes das flores nací, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman Rosa, mais a do triste sorrir, sen espiñas para todos, sin ninguna para ti. Rexurdimente, sí, sí, rexurdimente, pondal, morría, rexurdimente, hai folla nova, rexurdimente, curros, rexurdimente, Pascual, moi mal, rexurdimente, des que te quixen ingrato, todo acabou para min, que eras ti para min todo, miña gloria meu vivir. De que pois te queixas, Mauro, de que pois te queixas di, mira, cando sabes se morrera, por te contemplar feliz. Rexurdimente, que sí, rexurdimente, pondal, burguía, rexurdimente, hai folla nova, rexurdimente, curros, rexurdimente, Pascual, moi mal, Pascual, vega, rexurdimente, duro cravo me cravaches, con ese teu mal decir, con ese teu pedir todo, que non sei que quer de min, pois dinche canto dar eu puden, avariciosa de ti, o meu corazón mando pra o abrir. Nin eu teño máis que darche, nin ti que pedir. Rexurdimente, que sí, rexurdimente, pondal, esa palma, vámonos. Rexurdimente, rexurdimente, curros, rexurdimente, Pascual, moi mal, vámonos, Villadoiro, rexurdimente, vámonos, rexurdimente, que sí, pondal, que viva la diversidad, hai folla nova, rexurdimente, rexurdimente, Pascual, moi mal, vámonos de vaca, vámonos, rexurdimente.